Ben, espero ahora non equivocarme. A quen teño aquí ao meu lado é a Carlos Bernárdez, que nos vai a facer un relatorio que é unha iconografía feminina para a nova pintura galega, A muller sentada, de Carlos Maside. Carlos Bernárdez é licenciado en Xeografía e Historia na sección de Historia da Arte, ensaísta de temas artísticos e literarios e comisario de exposicións e colaborador habitual de xornais e revistas. Entre os seus libros destacan Bestiario en pedra, animais fantásticos na arte medieval galega, en colaboración con Xosé Ramón Mariño Ferro, no ano 2004, Breve historia da arte galega, 2005, Maruja Mayo, a pintura da nova muller, 2010, Do idilio á diáspora, modernidade e compromiso na pintura galega de Castelao e Seoane, 2011, un pintor que sabía o que facía, achegas á obra pictórica de Luis Seoane, 2016, Identidade e universalidade, lecturas de pintura galega, 2018, Fronte á arte galega no contexto europeo dos anos 30, 2020, e tamén ten libros no ámbito de estudios literarios e un sinfín de traballos en colaboración de catálogos e comisariados que cubren desde a pintura histórica, a arte contemporánea e todo un amplio abano de traballos en este sentido. Deixolle xa con Carlos Bernárdez. Moitas gracias. Bueno, primeiramente agradecer o convite á sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas do Consello da Cultura Galega e tamén citar aquí o agradecemento a María Esther Rodríguez Losada e a Xulio Maside pola súa amizade e pola súa colaboración sempre e por compartirmos moitos momentos ligados á figura de Carlos Maside, non? E ao coñecemento dela. Para min, en algunha ocasión, de maneira que me serviu para coñecer aspectos da personalidade intelectual, non só pictórica, de Carlos Maside, moi interesantes e moi intensos. Ben, vou falar o título é unha iconografía feminina para a nova pintura galega. Vou utilizar este cadro ben coñecido que está aquí en Santiago, no legado de Carlos Maside, da muller sentada en 1930 como fío conductor do desenvolvemento deste relatorio. E vou falar da muller sentada e da iconografía feminina, que é moi importante na arte galega neste momento, e en xeral na arte internacional dos anos 20 e 30, desde a perspectiva do tratamento de determinados temas que son reformulados a partir da representación da muller en arte de moi distinto signo, de arte mesmo de moi distinto signo desde o punto de vista ideolóxico. É dicir, a muller sentada, polo tanto, no contexto galego e no contexto internacional é o que me interesa. Nos anos que Maside realiza esta obra, que non só unha obra emblemática, sino que de alguma maneira pode entenderse case como unha especie de manifesto da pintura galega deste momento, da nova pintura galega, esta obra que temos aquí. Estamos no contexto europeo no que se domina o retorno á orde figurativo dos anos 20, que se produce despois das grande eclosión das vanguardas da primeira década e segunda do século XX, é dicir, do futurismo, cubismo, etc., todo este tipo de momentos dos expresionismos máis radicais e mesmo dos inicios de extracción. E nos anos 20 hai un fenómeno interesantísimo desa perspectiva do que é a maneira da representación da iconografía nas artes plásticas, desde o que se ven denominando figuración de entreguerras ou realismos de entreguerras. É dicir, onde creo que é comprensible e ten sentido a obra de Carlos Maside e, sobre todo, e en xeral, a obra do movimento renovador da arte galega, que lonxo de calquer aspecto retardatario, é un movimento totalmente sincrónico co desenvolvemento da arte europea desta altura e tamén da arte americana. Vou por algún exemplo norteamericano, son menos coñecidos, pero moi interesantes para ver esta iconografía femenina concretamente.
É dicir, neste contexto, a representación da muller vinculada a aspectos que hoxe, desde a perspectiva de xénero, darían pé a todo un tratamento moi interesante de discusión e tamén de cuestionamento deste tipo de utilización da representación femenina, daría lugar a... Porque hai lecturas, obviamente, que se poden facer desde unha perspectiva decolonial ou desde unha perspectiva de xénero, non? Moi interesantes este tipo de obra, non me vou meter niso, pero sí, de pasada vou facer alusión a esa cuestión. A representación femenina, decía, da muller vinculada á alegoría da terra, que procede da noite dos tempos, é dicir, é un tipo de maneira de representar o feminino, reaparece con moita forza neste momento, na produción artística europea e tamén americana. Vou por un par de exemplos norteamericanos para se vexa de pintores do New Deal. Este é un pintor norteamericano e unha obra de Alexander Hogg, é unha obra que se titula Erosión número 2, A nai terra espida, que é do ano 36, é posterior á Muller sentada, pero que me resulta interesante para ver como esa utilización da muller como nai e como terra non é algo que non está só no discurso de Cabanillas, de Galicia nai e señora, que está, sino que está tamén no contexto xeral, nos debates mesmo plásticos deste momento. Este cadro está en un museo do Medio Oeste, en Oklahoma, e outro de un pintor ainda máis coñecido, Grant Wood, o do gótico americano, coñecido pintor, esta obra, por exemplo, que tamén alude a terra con esas formas que esta titúlase pouco antes do día morrer, que ten tamén que ver con esa manera de tratar a terra con formas que remiten, e aí nos pode ver o eco da nosa estética do granito, non? É dicir, de todo ese mundo que tantas veces repetimos na historiografía galega, pero ás veces non sempre entendible no contexto en que os artistas galegos fixeron ese tipo de desenvolvemento e que hoxe está ao alcance de calquera poder acceder ás fontes, Carlos Maside, pero non só Carlos Maside, é dicir, as fontes dos textos de Álvaro Cunqueiro das conferencias ou os textos da correspondencia ou as obras de Manuel Colmeiro, por exemplo, ou de outros artistas deste momento en que aparece con claridade un contexto europeo, senón universal, para este tipo de arte, para esa estética. É dicir, polo tanto, esta utilización do feminino vinculado á terra, e a terra nai, é algo que está moi presente na arte deste momento. En Europa, asistimos a fenómenos que teñen que ver con isto en dous sentidos, e interésame moito estes dous sentidos porque nun será entendible a obra de Maside e noutro, evidentemente, estaría contraposto. Nun sentido, que está aquí, esta obra, en Europa, nos contextos dictatoriais, hai que lembrar que nos anos de entreguerras son as anos do ascenso do fascismo, que tanto criticou e Carlos Maside tratou na súa obra plástica en prensa, da Nova España ou en Pueblo Gallego, que estudiou María Ester, este contexto que el trata de maneira moi crítica. A utilización da figura feminina tamén pode ser nun sentido moi distinto. Este é un cadro fascista, de Mario Sironi. Titulase A familia do pastor. É dicir, na Italia de Mussoliniana, este cadro do ano 29, son un ano anterior a Muller sentada. En este cadro de Mario Sironi, que por certo é un extraordinario pintor, interesantísimo, tivo ese momento do fascismo, pero ao mesmo tempo é un pintor que é tan bo que a tensión da época e tamén a tensión co fascismo está na obra del de maneira extraordinaria. E hai ecos da obra del na pintura galega, sobre todo en Arturo Souto, penso. Hai ecos da obra destes artistas. Repito, Mario Sironi exemplifica como os valores eternos do clasicismo e das tradicións nacionais son procurados nesa restauración destes elementos, desa perspectiva, desa volta á orde. Aí a volta á orde ten un sentido, obviamente, que marca unha representación conservadora a hora de tratar este tipo de temas. Polo tanto,
en ambientes como que representa esta pintura, a renovación desta representación está ao servizo dunha utilización de temas simbólicos, aí a familia tradicional, non? É dicir, vinculada a representacións clasicistas, e confirma o que se quere, a mensaxe, que é, obviamente, o papel da sociedade e da educación nun réxime totalitario. A mensaxe que se quere emitir é dese tipo. Pero existe o contrario, con este tipo de utilización do feminino. Este é un exemplo do contrario e este outro vai ser outro exemplo do contrario. O segundo son os dous moi coñecidos. O primeiro é de Tarsila do Amaral, unha persoa brasileira ben coñecida agora e moi en alza a súa imaxe e a súa proxección, mesmo económica no mercado, da obra dela. Tarsila do Amaral, que estudou en París nos anos 20, que estudou no ambiente da volta á orde post-cubista do París dos anos 20, cando volve ao Brasil, utiliza esa linguaxe para crear unha iconografía nacional desde a perspectiva vanguardista e utiliza esta negra, a negra titúlase o cadro, nese sentido de unha utilización con carácter claramente progresista. É do ano 23 o cadro. Hoxe mesmo se pode facer hai lecturas de carácter claramente postcolonial con este tipo de obras. É dicir, esta obra estivo en Santiago, por certo, hai algúns anos, nunha exposición de Tarsila do Amaral, na antiga Caixa Galicia. Aí, recordo, estivo ali. É do ano 23. E na España republicana, insisto, na España, ainda que a artista é galega, é unha artista de Maruja Mallo, unha artista do contexto español, non do contexto do renovador da arte galega, sino do contexto español, desde Madrid emite a súa linguaxe e a súa proxección, Maruja Mallo. Esta sorpresa do trigo, que ela sempre asociou a unhas lecturas de carácter de clase moi marcadas, evidencia esa iconografía feminina en positivo, igual que a negra, igual que a de Carlos Maside. É dicir, volveremos logo agora a ela para estudala, pero hai que polas en relación. Nun sentido totalmente distinto. É dicir, estes contrastes entre isto e isto, estes contrastes son os que justifican as palabras de Walter Benjamin nesta altura, cando escribe no famoso ensaio a obra de arte na era da súa reproductividade técnica, no ano 35, me parece que é o texto de Walter Benjamin. Benjamin ten un texto extraordinario no que fala disto. Benjamin di: a humanidade que outrora, con Homero, era un obxecto de contemplación para os deuses no Olimpo, é agora obxecto de autocontemplación. A autoalienación atinxiu un grao tal que lle permite asistir á súa propia destrucción, como a un prazer estético de primeiro plano. Isto é o que pasa coa estética da política, practicada polo fascismo. O comunismo respóndelle coa politización da arte. É dicir, fronte á estetización da política do fascismo, temos o discurso da politización da arte. E aí estaría tamén a obra de Carlos Maside, obviamente, dos 30, sobre todo, a final dos 20, a final dos 20, por exemplo, penso en todo o traballo de Nueva España, por exemplo. Benjamin, polo tanto, creo que nos dá unha chave perfecta para entender en que contexto ideolóxico e tamén en que contexto cultural hai que situar a obra de Carlos Maside. É dicir, a este ambiente responde, polo tanto, os pintores do movimento dos novos galegos. E, en primeiro lugar, en Carlos Maside, como pai de todos, como principio, digamos, do movimento. Polo tanto, creo que é comprensible que é moi interesante comparar, por exemplo, os traballos e lecturas deste movimento conformador con outros contextos desta época, do que se denominan algún estudioso, unha estudiosa norteamericana, Jordana Mendelsohn, fala de
contextos diverxentes da modernidade. A mí me parece unha idea magnífica, porque efectivamente o noso contexto é un exemplo perfecto de contexto diverxente da modernidade, que non se axusta aos esquemas que no seu momento se crearon por parte do MoMA e por parte das correntes de carácter formalista na historiografía moderna do século XX, a hora de entender a arte do século XX. Por lo tanto, creo que ese sentido de contexto diverxente da modernidade do que fala esta historiadora de arte norteamericana, Jordana Mendelssohn, por certo, nun traballo publicado no Reina Sofía, que agora está, onde el país decía que descubrían que había un arte nos anos 20-30 política, decía, onde presentaba como un descubrimento, unha auténtica barbaridade, é dicir, descubriron a pólvora, vamos, agora, porque hai unha exposición que compara o contexto mexicano, agora que inauguraron onte, o contexto mexicano co contexto alemán, é dicir, o contexto alemán ao que foi tan receptivo, por exemplo, Carlos Maside, no seu momento. Por lo tanto, aí creo que onde se entende perfectamente de onde procede a arte galega, do momento renovador e en particular o de Carlos Maside. Vou saltar un pouco porque non teño moito tempo, logo espero poder pôr na página, me indicaron que se podía colocar o ensaio completo do texto que elaborei para poder lelo a quen lle interese. A arte de Maside deste momento, polo tanto, a conformación dunha estética propia, parte desta idea, e parte dunha idea que ten que ver, obviamente, con Galicia, con esa idea de que se utilizan referentes do pasado, neses contextos diverxentes do que falaba antes, para crear unha nova arte. Obviamente, desde unha perspectiva anticlásica, é dicir, que cuestiona, de alguma maneira, o que é a linguaxe do clasicismo, pero que, ao mesmo tempo, se inspira en elementos da tradición popular, fundamentalmente. Nese sentido, unha frase de Rafael Dieste, que eu creo que é unha figura fundamental tamén para entender a recepción das artes plásticas en Galicia antes da Guerra Civil, porque ele escribiu algúns dos textos máis interesantes da arte galega nesa altura da súa xeración. Dieste falaba de que a actitude dos pintores da súa xeración, e en particular Maside, claro, decía que para eles o auténtico da temática galega non residía na representación dun boi, decía, ou dun meniño labrego, como en Sotomayor, que comentaba antes a Aurora, por exemplo, criticado por Xoane, en ese sentido. É dicir, senón, decía el, que senón na percepción fonda, en velos por primeira vez, ver eses obxectos, eses modelos, esas representacións, velos por primeira vez. É dicir, con unha ollada limpa, con unha nova ollada, con unha nova maneira de situarse no popular. Obviamente, creo que a eso corresponden este tipo de obras, a ver a tradición popular vista por primeira vez, vista con outros ollos, en obras como esta de Maside, que tiveron tanto esta tenda, por exemplo, dese momento en que crea un discurso desde unha modernidade que ten moito que ver con o que estaban facendo tamén noutros lugares, mesmo que se fixera na década anterior noutros sitios, penso, por exemplo, no mundo ruso, claramente, no mundo do neoprimitivismo ruso de Natalia Goncharova, por exemplo, neste tipo de estética, que ten moito que ver con ese momento. Aquí hai outra versión, este tipo de obras, ben, pero estas obras de Maside, como A muller sentada, están tamén, obviamente, ligadas a esa tradición medieval e popular. Ese medieval que decía Luis Xoane, e creo que se aplica moi ben a un texto desta época, de antes da Guerra Civil, que falo de memoria, que se aplica moi ben a obra de Carlos Maside, cando falaba de Xoane contemplaba o tímpano de San Fis de Solovio, que é o tímpano gótico, e el decía que paseando como unha especie de flaner por a cidade de Compostela, de mozo, vía e de repente contemplaba o tímpano románico, máis ben gótico, de San Fis de Solovio, e decía que lle interesaba porque era tosco, non como pórtico da gloria extraordinario, por esa imperfección, decía, por ese algo popular que tiña,
que o levaba e el marcaba unha liña espiral, non? Estaba comendo uns caramuxos que comprara na praza, non? E a espiral dos caramuxos levaba a prehistoria. E a contemplación do tímpano levaba a reflexión sobre o que era a estética galega dese momento. É dicir, aí enténdese moi ben a perspectiva na que está a obra de Maside e a que están os novos. É dicir, nesa reformulación dese legado. Ben, a muller sentada, neste sentido, bueno, aquí puxen algún exemplo para que se vexa, esta é unha obra de Natalia Gonxarova, se non me equivoco, para que se vexa a afinidade profunda, non? Que ten. Esta é unha obra de Natalia Gonxarova, podía ser de Manuel Torres, pero de Natalia Gonxarova. É dicir, por se alguén pode despistarse a hora de ver, isto é de Larión, da parella de Natalia Gonxarova, con esa visión do popular que ten moito que ver con ese esquematismo de cartel. Isto está relacionado cos grabados populares rusos, pero aquí Maside faino, por exemplo, cos grabados de cego, moi parecido tamén. Por exemplo, os carteles de cego. Onte non, esta semana vin en Vigo, nun anticuario, unha obra de Maside sobre papel con un cantar de cego de unha especie de crime sexual detrás, que coñecía de vela hai moitos anos e que a volvín ver, está por aí no mercado, chamoume moita atención, e unha obra do ano 28 que ten este tipo de temas, Ben, as afinidades con outros artistas de todo o mundo, americanos e europeos, que ia traelas un pouco aquí ao fío, rapidamente. Isto é de Spilimbergo, de un pintor argentino destes anos. Un pintor moi interesante que foi moi amigo logo de Colmeiro, estivo no grupo muralista con Colmeiro nos anos 50, pero esta obra é de entreguerras, anterior. Spilimbergo, que era descendente de italianos, ten moito contacto coa arte tamén italiana de entreguerras. Isto é alemán, Isto é de Scrimt, de un pintor da nova objetividade alemán, que tamén ten ese aire, o que ten Maside, por exemplo, para que se vexa un pouco, estamos na mesma época. E en Galicia, brevemente, como se trata este tema? Ben, isto é de Eiroa. Esta é a que está, se non me equivoco, debe seguir estando aí, porque é tan hermético, era do Seminario de Estudos Galegos, e segue, non sei como decilo legalmente, en mans do Estado español, despois da Guerra Civil, que roubaron todo, e aí quedou no Instituto Padre Sarmiento. Esta obra era esta muller de Eiroa, é moi distinta, e que pode parecer que hai afinidades moi distinta de Maside. Esta muller de Eiroa é algo anterior á muller sentada de Maside, 2 anos, así, esta en concreto, e ten un aire, con esa estética rugosa, non? Ten un aire que recorda a unha referencia clara para eles, que é Mayol, o escultor catalano-francés, que é este. Claramente, non é a muller sentada de Maside. A miña idea é que entre esta obra de Eiroa e esta obra de Eiroa está a muller sentada de Maside, no medio. Esta está no Museo de Vigo, de Castrelos, que é do mesmo ano, pero eu creo que a influencia da muller sentada de Maside é a intermedia que modifica aí a obra de Eiroa. Esta, e que se entendería moi ben, pero que se ve como ese motivo da representación nacional da nai, non, ou neste caso da muller, non? Popular, está aí moi presente en todos eles. Ben, aí, esta é a mesma, con anterioridade desenvolvera este tema feminino na arte galega a Sorei, é moi coñecido, non vou insistir moito, é anterior á obra de Maside, é distinto, e ten unha modernidade distinta na escultora. É moderno, pero é de outra maneira moderno, É dicir, sería outro tema no que non vou entrar con detalle o que é, digamos, a innovación da obra de Sorei, pero obviamente este tipo de obra da Sorei, e logo, obviamente, ten moito que ver co Castelao, que aquí, sí, con esas formas envolventes, xa está máis próximo á estética do granito, como se ve aí, moi ben. Ben, isto non é tan raro como se pode ver no contexto en que estamos. Isto é de Picasso.
do Picasso dos 20. É dicir, esa maneira de representar o feminino está moi presente na arte deste momento. Estas son obras dos anos 20 de Picasso, as tres mulleres na fonte, hai outra, das mulleres correndo, que esta, que é moi coñecida tamén, non? Está no Museo Picasso de París, a outra está en Nova York, no MoMA, e esta está no Museo Picasso de París. Son obras dos 20 de Picasso, para que se entenda un pouco en que contexto vemos ese tipo de representación. É dicir, non só no contexto desde o punto de vista ideolóxico, pero tamén desde o punto de vista formal, é dicir, de tratamentos formais que teñen que ver coa obra desa altura. Ben, aquí trouxen varias obras galegas deste momento que teñen que ver unhas con outras, e no medio está A muller sentada de Maside, como se ve. Ao lado están dúas obras de Colmeiro, máis ou menos da mesma época, que recollen este tipo de representación. Aquí están dúas obras, unha de Colmeiro e outra de Laxeiro, desa época tamén, dos anos 30. É dicir, como feminino, esa representación da muller ten un significado moi especial. Obviamente, para acabar xa, que sentido ten? É dicir, A muller sentada de Maside, que temos aquí no medio, A muller sentada de Maside, volvemos a verla para verlo con detalle mellor, para que non nos perdamos algún matiz. A muller sentada de Maside posúe claramente, e que quero resumir, un sentido ideolóxico. É dicir, o corpo que vemos aquí é un corpo voluminoso, rudo, deliberadamente, que se afasta do canon clasicista, pero que curiosamente nos ofrece unha muller real. Unha muller real nun sentido de que as formas podemos definirlas como esgrevias, como volumétricas, e son case como unha especie de manifesto. Podense fixar, por exemplo, no ollar desa muller, que se afasta totalmente do discurso tópico dominante nesa época, que tiña que ver co eterno feminino ou coa muller como que posa simplemente. Aí vemos un ollar directo, decidido, digno, dunha dignidade que ten que ver con esa politización de estética que decía de Benjamin. É dicir, con esa maneira de entender que presenta a muller como protagonista, fora de calquera tópico dominante. Por lo tanto, A muller sentada de Maside, e en xeral a representación feminina na súa obra, posúe ese sentido ideolóxico que decía que dota a figura feminina dunha dignidade humana como muller e como labrega neste caso tamén, que ten moito que ver con esa rotundidade formal. A linguaxe formal aí é moi expresivo porque é o que se quere comunicar, por medio desa rotundidade comunícase eso. É unha traballadora, en sentido de clase, é unha labradora, non? Está en primeiro plano, enche todo o campo visual, con uns brazos e unhas pernas colosais, como se ve aí, non? Tamén en Tarsila do Amaral, curiosamente. A obra de Tarsila do Amaral tamén utiliza tamén ese tipo de forma, non? Eses brazos e pernas colosais. Que fai explícita, obviamente, a forza de traballo. O peso na composición, polo tanto, está nesa figura robusta que parece que xorde da terra, como parte da terra. É dicir, entre as sombras, parece que xorde da terra realmente, non? Mesmo nas tonalidades, non? O único que vemos aí que a figura da protagonista é o cadro e parece que ao pintor lle interesa ese bloque ligado á terra, non? As deformacións que vemos aquí, nos brazos e nas pernas, as deformacións, as desproporcións de mans e pernas crean, obviamente, tensións, non? En termos de composición. Se o analizamos como cadro, non? Crean tensións. E tamén, en termos de composición e de proporcionalidade, obviamente, non? E serven para que brazos e pernas ocupen todo o espazo. Como
eso xa está moi estudado, moi repetido, como nun tímpano románico, non? Como en outros cadros del, eso tense repetido en moitas ocasións. Non vou decir nada novo. E obviamente verdade, non? Os pés e as mans, que son obviamente moi grandes, e as deformacións non teñen nada de caricatura, para nada, non? Non están ao servizo de humor, ni nada, están ao servizo de algo moi distinto, da construcción dun arquetipo social positivo, un arquetipo de clase. E os signos índices serían os trazos físicos, a roupa, o pano, e conformando unha figura que, se usamos a terminoloxía típica do nacionalismo galego daquela época, sería unha figura racial, non? Unha afirmación racial, no sentido que se usaba na época, nada que ver co racismo ni nada disso, non? No sentido de identitaria. Ben, mas que tamén é unha afirmación de carácter social, de clase. Neste sentido, a figura que escolle, e vou ao principio do relatorio cando falaba da alegoría da terra nai, non? É dicir, serve para alegorizar o traballo e o país, neste caso. Alegoriza o traballo e o país. Neste sentido, a figura femenina que escolle utiliza, se falásemos de maneira case sintáctica, non? Se nos pusemos a facer unha análise case lingüística do que vemos aí visualmente, o que vemos é que os pés e as mans son hipérboles, non? E que a manifesta deformidade que adquiren, pois, de alguna maneira, adquiren certa autonomía, non? En certo sentido son como metonimias. En concreto, sinécdoques. De que? Mans e pés que valen por toda unha clase social, que é a labrega, e por todo un país, que é Galicia. Claramente. Claro que, e xa creo que a estas alturas está moi claro, e todo o mundo coñece, porque coñece ben a tradición literaria galega e plástica, que a muller labrega como símbolo do país estaba, obviamente, estaba aí, estaba en Asorei, estaba en Rosalía con anterioridade, non? Na literatura, pero obviamente estaba no auxe da cultura nacionalista dos anos 20, obviamente, non? Pero claro, o que nos ofrece aquí é algo distinto, Maside, ofrecenos algo distinto a, poño por exemplo, o que vimos antes da Sorei, ou, sí, claramente, o da Sorei, por exemplo, non? Por un exemplo, ou mesmo de Iroa, claramente. Entón, creo que nese sentido a representación e este ollar, non? Absolutamente pleno, ligado a un discurso identitario, pero tamén un discurso de clase, calou claramente e estaba no discurso de todos eles. Vou por para acabar, simplemente, non quero estenderme moito máis, por como outros artistas galegos dese momento utilizan os mesmos recursos. Aquí, en estes dous cadros, Colmeiro utilizaos, claramente, son da mesma época, perfectamente, a muller ten ese sentido. Aquí o vemos en Colmeiro, por exemplo, non? Este é un cadro do ano 28 de Colmeiro, e esa identificación da roupa coa terra é moi clara tamén. É dicir, esa maneira de representar ten que ver con esta representación da muller vinculada á terra e da muller vinculada á clase, non? É dicir, e a representación simbólica do país, obviamente. Nas maternidades iso é moi claro tamén. Ben, para concluir, non quero estenderme moito máis, pero repito, se alguén ten interese pode logo, nos próximos días podemos acceder ao texto completo. A representación feminina, en conclusión, na obra de Carlos Maside está ligada a un contexto epocal, europeo e americano, a unha maneira de entender a arte que ten que ver con un compromiso ético e estético moi claramente tamén, é dicir, non só ético, sino estético desde a perspectiva renovadora. Sería o tema, se fixemos unha lectura puramente formalista, eu quería facer aquí unha lectura máis iconográfica exclusivamente, é dicir, é que ten un sentido no contexto internacional
e ao mesmo tempo ten todo o sentido esa perspectiva da construcción dunha estética que é un pouco o tema, creo, deste ciclo de conferencias, de revisar a nosa arte, é dicir, de como autores, e está moi ben que sexa Carlos Maside o primeiro neste ciclo, como autores como Carlos Maside en particular, e logo acompañado por algúns autores un pouco máis novos que a él, renovaron un discurso desde a perspectiva formal, pero é un discurso que tiña un sentido ideolóxico moi marcado, moi acusado, e que non se pode distinguir un aspecto do outro. Os dous aspectos son centrais para entender o momento da arte galega dos anos 30 e o que é a construcción dun discurso propio do momento renovador da arte galega. Moitas gracias.